Ben, remata un curso atípico, un curso intenso, con moitas mobilizacións, concretamente, por exemplo, 6 xornadas de folga, algo que non se producía en Galiza concretamente desde o ano 1988, e que polo menos as dúas persoas que estamos aquí, Pablo Rodríguez, Laura Arroxo, secretaria nacional de Ensino, pois que non lembramos. Somos conscientes de que para moitos e moitas de vós hoxe pois é un día de avaliacións, que agardamos que remate o curso para todo o mundo da mellor forma posible, pero antes de empezar un merecido descanso, consideramos que é necesario facer unha reflexión sobre o que deu de si este curso, sobre o que deu de si este conflito laboral inacabado, analizar pois todos os pasos que se deron ata este momento e explorar as vías que se abren se o vindeiro curso, como todo parece indicar, pois non hai materialización de melloras laborais reais para o persoal docente nin pro ensino público. O formato desta asamblea vai ser unha conversa con Laura, secretaria nacional de Ensino, curiosamente agora hai xusto máis ou menos un aniño, e xirará alrededor a conversa pois dos contidos que agora mesmo vos van poñer nas vosas pantallas, vale? A asamblea vai ser gravada, polo que as persoas que non queiran aparecer nas imaxes deben apagar a cámara. A conversa inicial con Laura xirará alrededor dos temas que, como xa dixen, estades vendo agora mesmo. Ao remate, as persoas asistentes poderedes intervir para facer calquera reflexión, proposta ou pregunta. E podedes facelo ou ben con imaxe e voz, só con audio, ou deixando as preguntas no chat habilitado para este fin, vale? Que é o chat que aparece aí como chat de preguntas, vale? Para organizar a participación, o mellor é que levantedes a man, pulsando no botón de levantar a man chegado o momento, e se se trata de preguntas a Laura, irás contestando a medida que ellas vai desfacendo para evitar que non se repitan. E a intención desta asamblea é que sexa participativa como as que fai o persoal da CIG Ensino nos centros, e que poidades expresar as vosas demandas, comentar a situación que estades a vivir no voso centro ou que afecta ao voso colectivo docente en concreto e formular todas as preguntas que teñades. En definitiva, que reflexionedes, como dicía ao comezo, que reflexionemos e que o fagamos xuntos para definir a folla de ruta a seguir o vindeiro curso. Entón, se vos parece, empezamos xa coa primeira sección, digamos, que é a de cronoloxía dunha loita, de onde vimos, porque é certo que o conflito, Laura, pois non comezou este curso, non? Non, bueno, boa tarde a todas e a todos. Moitas grazas por estar hoxe aquí nun día que entre avaliacións e co calor que fai prestaba máis o mellor estar tomando un auga ou unhas cañas, así que moitas grazas por estar hoxe aquí. Bueno, se nos vedes así que estamos con un ventilador porque aquí fai un calor insoportable, como supoño que en todos os sitios do país. Efectivamente, este conflicto que este ano tuvo así a súa explosión é un conflito que nace de hai moitos anos. Levamos 16 anos de recortes por parte do PP na Xunta de Galiza e iso fixo que aló no curso 19-20 xa fartos de que eses recortes, de que pasara a crise e os recortes non se superaran, pois no curso 19-20 comezamos con unhas mobilizacións e fixemos folga a finais do ano 19, unha folga unitaria onde participamos todas as organizacións sindicais. É certo que no 20 chegou a COVID e truncounos esas mobilizacións, ese curso de loita que comezara, porque obviamente había outras prioridades máis, desde logo, bastante máis importantes, como era a seguridade e a saúde nos nosos postos de traballo. Unha vez que pasou o forte da pandemia, no ano 22-23,
pois volvemos a reclamar que unha vez que xa superáramos esa pandemia, quixemos volver a ese inicio, a ese inicio do curso 19-20, cunha campaña de que o profesorado estaba farto, e empezamos con manifestacións coa Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público, un pouco que para mostrar o malestar de toda a comunidade educativa cos recortes que había en persoal, ca falta de dereitos, cos recortes en dereitos e ca falta de recursos que había xa para atender a diversidade. O ensino público mudou moitísimo nestes últimos 20 anos, mudou moito e víamos a necesidade de recuperar dereitos que nos foran arrebatados, como era o horario lectivo, como era o Fondo de Acción Social, que tuvo un recorte brutal, como eran as licencias por formación retribuídas. Últimamente vimos o recorte na atención preferente, en Raogal, amortización de moitas xubilacións, unhas comisións que se inventan para a dotación de prazas de PTAL, en fin, unha serie de recortes. Tamén víamos a necesidade de avanzar en outros dereitos, non? En outras medidas que melloraran o ensino público, como é a reducción das ratios, como é a reducción da burocracia, que nada ten que ver a que hai agora coa que había hai 20 anos, como tampouco ten nada que ver as titorías agora con hai 20 anos e, polo tanto, había que avanzar en dotar de máis horario lectivo, de reducción do horario lectivo ás titorías. Por suposto, hai un aumento moi grande do que é a atención á diversidade, do que é a diversidade nas nosas aulas e, polo tanto, precisábamos pois unha maior dotación de persoal especialista na diversidade, principalmente de persoal orientador, non? E outras medidas, como poden ser a reducción horaria para maiores de 55 anos. É dicir, hai unha serie unha táboa reivindicativa que no ano 22-23 votamos a andar. Ben, agora xa que chegamos ao ano 2023, aí chegou tamén o acordo famoso do ano 2023, que se asinou, lembro, a 4 meses das eleccións galegas. Hai 2 anos e medio, polo tanto, que se asinou. Cal é a percepción que crees que ten o profesorado despois de todo este tempo dese acordo? Ben, eu creo que o balance que fai o profesorado, ou que o balance que facemos todos, é un balance negativo, non? Eu creo que hai que recordar que foi unha negociación moi curta, unha negociación moi rápida de algo tan importante como era as condicións laborais do profesorado, e unha negociación moi propagandística polo que ti acababas de decir, non? Porque estábamos nunha precampaña electoral. Recordemos que é un acordo que asinou o presidente Rueda, nin o conselleiro, directamente o presidente Rueda, unha negociación en 5 días nada máis, e polo tanto para nosotros foi a perda dunha oportunidade moi grande, porque creíamos que estábamos nun momento moi importante, nun momento cunha situación que propiciaba poder conseguir avances nos que son os dereitos. Eu creo que naquel momento o profesorado non viu ben ese acordo, pero é que 2 anos despois eu creo que o balance que podemos facer é negativo, non? Melloras como son as das 23 horas, a reducción a 23 horas en primaria, que era unha das poucas melloras que recollía ese acordo, pois ao non vir dotado de máis recursos humanos, pois ao final é unha mellora que quedou que non agradou, porque en moitos casos viuse perxudicado moito alumnado, porque reducir as horas en aumentar os docentes, pois o que fixo foi que houbera que quitar apoios, que houbera que quitar desdobres, etc. Máis medidas como puideron ser, por exemplo, o cómputo dobre ou triple do alumnado con necesidades, pois tamén vimos que era un engano, porque cando estábamos nese acordo pensamos que era que se ia aplicarse a todas as etapas, e resulta que non, que se ia aplicando nas ratios, ia aplicándose pouco a pouco según iban introducindo esas ratios, non? Despois, as ratios, bueno, eso xa non fixo falta esperar 2 anos, xa cando se asinou o acordo xa vimos que as ratios íamonos a uns plazos longuísimos. Dadevos conta que non a terminamos ata o curso 32-33 en primaria, non recollía nada de secundaria, non recollía nada de bacharelato, non recollía nada de FP.
Despois falábase do acordo de agrupamentos, das aulas mixtas, que, bueno, nós que somos de Lugo, que sabemos que aquí na provincia de Lugo hai moitísimos centros con esas circunstancias, pois tamén foi un engano, porque non se aplicou directamente outra vez, sino que tamén se volveu a calendarizar e con momentos que se viviron absurdos, por exemplo, a comezo deste curso, cando se podían ter só 14 nenos de primeiro e segundo de primaria, pero se podían ter 18 de primeiro, segundo e terceiro, non? A suba salarial, unha suba salarial que ademais non era lineal para todo o profesorado, senón que era por exemplo, para o profesorado que acababa de comezar, pois prácticamente non viu ese ano máis que 5 euros de subida, dir, unha suba salarial que tampouco contentou ao profesorado, e xa non falemos de que a reducción da burocracia, eu creo que non hai un docente que che diga que nos 2 anos se reduciu a burocracia, máis ben todo o contrario, e, por exemplo, o incremento nas axudas de formación, pois tamén ao final é un absurdo porque non se cubre, hai un porcentaxe grandísimo que non se cubre, entonces dá igual que o incrementen porque non se chega. Polo tanto, eu creo que o balance que temos que facer despois de 2 anos é que o profesorado non está contento e a proba é este curso académico. Mira, eu lembro que ese acordo se asinara así, digamos, a presa correndo a última hora, e que casi non houbera tempo, moita marxe, polo menos, para reaccionar por parte do profesorado, pero aínda así, creo que sí que se fixeran mobilizacións que foran ao final contundentes. Non sei como ves ti. Sí, sí, efectivamente, foi o que che decía, foi unha pena esa negociación, porque ti estabas, é dicir, foi a velocidade luns, mércores, venres, creo recordar que fora nunha semana de outubro que tiñan toda a presa para pechalo canto antes, pero aínda así eu creo que sí, que o profesorado nese curso xa manifestou a súa oposición a ese acordo, porque fixéramos 2 xornadas de folga, donde participara moita xente, pero eu creo que además dos feitos que máis mostraron o seu descontento con ese acordo foi a recollida de sinaturas. Unha recollida de sinaturas en papel, non en online, unha recollida de sinaturas que eran 16.000 sinaturas, se recolleron en creo que 4 semanas, non? É dicir, saíamos ca campaña que o profesorado non se vende e efectivamente eu creo que xa nese curso o rexeite a ese acorde foi brutal. É certo que nese curso, no curso 23-24, onde se asinou, pero ainda non se introducía, non se aplicaba o acordo, é certo que ese rexeite veu sobre todo nos corpos de secundaria, de FP, de réxime especial, nas ensinanzas de bacharelato, porque non vían ningunha medida, non? Quizás o rexeite no corpo de primaria veu unha vez que se aplicou e se viu, pois que non, que non, que non chegaba, que reducir as horas en maior dotación non chegaba, que non valía, que o acordo de agrupamentos, pois na lei de orzamentos que publicaron despois en decembro, pois a calendarizaba nun calendario que non recollía o acordo. É dicir, eu creo que si houbo resposta por parte do profesorado nese curso, e dende logo si houbo resposta por o profesorado a comezos do curso 23 con do curso 24-25 con moitas protestas en moitos centros educativos, principalmente de primaria, pola falta de docentes para atender a diversidade. E con isto chegamos ao curso 25-26. Sí. Xa dixen ao comezo pois que este fora o curso máis conflictivo desde hai 40 anos, bueno, con algo insólito como 6 xornadas de folga e moitas outras accións que aínda sei que están na memoria recente, que por tanto non vou poñerme aquí a enumerar. Pero esta estrategia a que respondeu? Ben, eu creo que máis que comezar neste curso, creo que o que te estaba dicindo, non? Eu creo que no curso 24-25 os centros viron que ese acordo non melloraba para nada, senón que o contrario, en algúns casos, en algúns centros educativos, pois que perderon apoios e demais, pois que incluso empeorou nalgúnha situación, non? Creo que aí empezou e despois, a finais do curso pasado, teño que facer do 25, do 24-25. 24-25, a finais do curso pasado, o profesorado xa estaba moi quemado, xa eu creo que reclamábamos melloras, pero encima
rematamos o curso con aquelas instruccións da neutralidade, non? Sobre a neutralidade ideolóxica, que eu creo que o que fixeron foi pois enfadar máis ao profesorado, fartar máis ao profesorado, porque digamos que hasta cuestionaba o labor do profesorado, non? Como se non supésemos que é o que temos que facer nas aulas e como temos que facer e que é o que temos que ensinar máis alá de explicar raíces, de explicar ecuacións ou a literatura, non? Entón eu creo que iso fixo que rematáramos o curso pasado pois moi enfadados e nós como CIGA sacamos a campaña que creo que é unha campaña con tres palabras moi idóneas, non? Rectificar, recuperar e recoñecer. Para pedirlle á Consellería que rectificara nas políticas que estaba levando, recuperar eses dereitos que nos foran arrebatados e recoñecer a figura do profesorado, non? Que ao final é o que é o que mantén o ensino público, que é o que mantivo ademais durante a pandemia, o que sacou a flote un ensino público nunhas condicións duras e que recoñecera o seu labor e non sacando instruccións de neutralidade ideolóxica ou inventándose comisións políticas para dotar os centros, digo políticas polos cargos políticos que hai, para dotar os centros de profesorado especialista cando estamos aos orientadores e orientadoras que son os que nos teñen que decir que o que necesitan un neno, un centro, o que recursos humanos necesita, non? A maiores nese final de curso tamén vimos un recorte nas plazas do CADP, non recordo exactamente o número, creo que entre primaria e secundaria ían sobre 400 vacantes menos no CADP, non? Eso foi o que nos levou a comezar o curso, a decidir comezar o curso, pois un curso conflictivo, un curso donde a nosa intención era facer un conflicto escalonado, facer un conflicto que se centrara, é certo que centramos moito no primeiro trimestre, pero centramos moito no primeiro trimestre porque para nosotros era moi importante condicionar os orzamentos, porque aquí o que está claro, eu sempre digo que cartos hai, pero mal empregados, pero é certo que eses cartos que ten a Consellería e que empregan moitas cousas que o profesorado non precisa, non están ben empregados. Non sei se precisan máis cartos, desde logo sí que se precisa empregalos noutro sitio, e dende logo onde se precisa empregalos é en recursos humanos. Entonces para nosotros era moi importante tamén facer forza nese primeiro trimestre para forzar que os orzamentos neste caso de 2026, pois incrementaran a súa partida para o que ten que ver con persoal, non? De aí que fixéramos pois 5 xornadas de folga no primeiro trimestre. A partir de aí eu creo que foi un curso donde o profesorado alzou a voz, donde o profesorado fixo protestas de moitas maneiras, non só nas 6 xornadas de folga, houbo peches, máis de 30 peches en centros educativos, houbo concentracións non só diante de centros educativos, sino en moitísimas comarcas, e houbo protestas frente a actos propagandísticos tanto do presidente como do conselleiro, e creo que era a nosa proposta, ter un curso conflictivo para visibilizar además a problemática, porque nós como profesorado temos un doble problema. Por un lado, temos que as movilizacións do profesorado, de que temos un goberno que manipula moi ben os medios de comunicación, entón, cando son folgas contra el, sabe silenciarnos, non o fai así, por exemplo, ca folga de médicos a nivel estatal, eses danlles un bombo tremendo, e a maiores, pois o que se nos quere sempre estigmatizar, non? É dicir, como que somos un sector privilexiado e que, polo tanto, non temos de que queixarnos. Bueno, con esas doble cousas, con esas dúas cousas, eu creo que o que queríamos facer dende a CIGA, e creo que conseguimos este curso con un profesorado moi unido, con un profesorado que traballou moito dende os centros, dende os propios centros hasta
hasta as grandes manifestacións como a que tivemos en decembro, que onde a xente participou. Eu quero agradecer moitísimo a xente porque a xente participou moi activamente, non? No que tivo que ver con ese simulacro de enterro do ensino público, ou como tivo que ver coas cabazas que fixemos na de finais de outubro. Eu creo que o profesorado visualizou moito a problemática, unimos moito a comunidade educativa, porque nesta loita non estamos só os docentes, falámoslo sempre, cando pedimos mellorar as condicións laborais dos docentes, ao final estamos pedindo mellorar o ensino público, e iso é algo que eu creo que estivo moi ben este curso, que tanto familias como alumnado participaron e se viron respaldados por o profesorado, non? Mira, agora vou aforrar seguramente unhas cantas preguntas con este tema que che vou sacar. Mira, eu contoche, cando eu vou aos centros, o mesmo lle vai pasar aos compañeiros liberados do sindicato, atopámonos con que un dos motivos que nos din que polos que non van á folga o profesorado, pois é que non hai unidade sindical, vale? Entón gustaríame pois saber cal é o sentir da CIGA Ensino con respecto a isto. A nós gustaríanos que houbera unidade sindical, e quen diga o contrario mente. Por nós que houbera unidade sindical, e de feito, repito, nós creemos que no ano 23 se perdeu unha oportunidade moi grande, non? E aí había unha unidade sindical. Eu este ano, e lóxicamente agora a finais de curso, pois escoitas moitas veces a comparativa con outras comunidades do Estado, con outros lugares do Estado, e eu creo que aquí temos que ter moi claro que son escenarios moi distintos, non? Aquí, por unha parte, temos un goberno con a maioría absoluta, é así, conseguida legitimamente, un goberno con maioría absoluta non ocorre así nin en Asturias, nin en Euskadi, nin en Cataluña, nin no País Valenciano, onde teñen gobernos con coalición, e iso sempre axuda un pouquiño máis, pero aquí tamén temos unhas organizacións sindicais que están totalmente entregadas ao goberno do PP. É a realidade que temos. A nós gustaríanos que houbera unidade sindical, nós non asinamos ese acordo e eles denunciaron ese mesmo acordo. É dicir, denunciaron porque se incumplía, non? Entón, para nosotros realmente non entendíamos por que non se unían esta loita. E así o fixemos, non me acordo agora mesmo se foi outubro ou novembro, tivemos unha reunión con todas as organizacións sindicais para que se uniran nesta loita, e non o consideraron. Houve un par de reunións, entre a primeira pediron Pero tempo estás para. falando de outubro, novembro deste ano. Sí, sí, O sea, bueno, deste ano, do deste 25. curso, do 25, sí, houve reunións con eles para que se uniran. Eles pediron, non me acordo se foron 2 semanas ou así, para pensar, non me acordo, se foron unha semana ou dúas, non lembro. E ao final eles dixeron que non, que eles preferían seguir a negociación coa Consellería. E nós aí é que somos Mm, eu non sei o que negociaron coa Consellería. Eu que si sei é que nas negociacións nas que nós participamos, e creo que as negociacións que se levan, non a CIGA, sino as que se levan outras veces, como foi no mesmo acordo do 23, ou como son por parte da CIGA e dos demais sindicatos na mesa sectorial, nós esas negociacións sempre facemos públicas, é dicir, sempre sabemos de onde partimos e a onde chegamos e o que pasou polo medio, non? Como foi, digo, na do 23, aínda que foi piquiniña, e foron de 5 días, pois houve, se mal non recordo, 3 ou 4 documentos que fomos facendo públicos, isto que nos dan, isto que pedimos, isto que conseguimos no segundo documento, isto que pedimos, é dicir, e iso é unha verdadeira negociación. Neste caso, eu non sei se negociaron algo ou non. Eu que sí sei, e eu creo que o sabemos todos, é que nós non vimos de onde se partiu e a onde se chegou. Non vimos esa negociación. Eles quixeron seguir aí, é moi lícito, obviamente, pero nós creímos que o que tiñamos que facer é darlle voz ao profesorado e alzar a voz, non? Entón, eso foi o que pasou. Realmente, bueno, eu creo que, por exemplo, anunciar unha medida un día antes dunha convocatoria de folga, 2 días antes dunha convocatoria de folga, E non ben, unha vez só. e non unha vez só. Sinceramente, unha cousa xa non é a unidade sindical, e outra cousa creo que é, pois iso, boicotear un pouco
o que o profesorado o estaba facendo, non? Entón, eu creo que eu non teño ningún problema e sei que os compañeiros e compañeiras liberados e liberadas da CIGA cando van ás asambleas en responder esta pregunta que nós non temos ningún problema coa unidade sindical, pero a nós non se nos pode reclamar, non? A quen hai que reclamarlle a quen prefire estar pois facendo outro tipo de acción sindical, que repito, é moi lícito, pero que a nosotros non nos vale porque non. Bueno, primeiro porque non estamos, porque non nos deixan estar, é dicir, están facendo baixo a comisión dese acordo e nós non estamos participando. O que sí, repito, é que nestes 2 anos de vixencia do acordo, 2 anos e pico, aquí o que houbo é unha denuncia por parte deles porque non se cumpría e enmendas ao propio acordo, non? Por que a redución das 18 horas a secundaria non se introduciu xa no ano 23? Eh, que diferencia entre o 23 este ano? Está claro que é grazas á mobilización do profesorado, porque senón, por que non se meteu xa en outubro 23? Además, en outubro 23 no acordo poñía que se negociaría cando se baixase as 35 horas do empregados e empregadas públicas. Eu creo que quenes estamos noutras mesas de negociación, como somos a CIGA, que estamos nas mesas de función pública, que estamos tanto co Ministerio con función pública a nivel estatal como galego, sabíamos que iso non estaba aínda en riba da mesa, ni moitísimo menos, porque iso supón, bueno, moita negociación e estaba claro que non iba a ser algo a curto plazo, as 35 horas nos empregados e empregadas públicas. E meteuse un acordo, porque agora sí, bueno, pois gracias ás mobilizacións docentes deste curso se conseguiu, non? Entón, as ratios en secundaria, un anuncio, por certo que só quedou en anuncio porque non hai publicado nada, tamén nese anuncio se adiantaron, non? É dicir, que ao final emendaron o acordo. E eu creo que é algo que temos que ter en conta, que non hai unidade sindical, pero sí que hai unidade do profesorado. Eu teño cada vez máis claro que hai unidade do profesorado. E este ano vimos, ademais, como se crearon novas dinámicas de movilización, como apareceron as asambleas abertas, e eu creo que maior exemplo desa unidade do profesorado non a hai. Creo que naceron por esa unidade, por ese sentimento que ten os docentes, particularmente cada centro, porque cada centro, por suposto, todo o profesorado temos unha problemática conxunta, pero despois hai singularidades en cada centro educativo, non podemos comparar, non sei, o Colexio do Incio aquí en Lugo co Rosalía de Castro de Compostela, non? Terán problemáticas distintas. E esa unidade que se creou eu creo que é a máis importante, máis que a unidade sindical está a unidade de profesorado, e eu creo que este ano a vimos. Mira, xa adiantaches algo do novo acordo, que curiosamente vai entrar en vigor o curso que ven, pero só po curso que ven, o que é un pouquiño sospeitoso tamén. Entón, eu, igual que ti, estivemos os dous nesa mesa sectorial onde se negociou todo este novo acordo. Entón, a verdade é que eu, polo menos, sentín ali impotencia, frustración, non sei como chamarlle. Entón, gustaríame que lle explicaras tamén á xente, non para que collen este sentimento, vale? Pero que lles explicaras un pouco, pois, como foron estas negociacións deste novo acordo, porque me parece interesante que a xente o saiba. Sí, ben, bueno, eu creo que primeiro é importante eu sei que a xente o sabe, pero por recalcalo, que é importante ter en conta que a administración pública non é unha empresa e, polo tanto, unha administración pública pode aplicar melloras e, por desgracia, recortes sen ter o acordo cas organizacións sindicais, non? Entón, partindo de aí, a Consellería pode aplicarnos melloras e pode aplicarnos recortes como vimos durante estes anos. Efectivamente, aquí o que hai por parte da Consellería, e eu sinto dicilo, creo que por parte de outras organizacións, é un desprecio absoluto ás mesas de negociación, non? Por como é a mesa sectorial ou como son as xuntas de persoal. Porque o que se trouxo á mesa sectorial, neste caso esta última resolución da xornada laboral docente, o que se trouxo é un documento prácticamente pechado. É dicir, houve 2 mesas sectoriais, a segunda por petición da CIGA non hai a ver,
pero a segunda realmente veu un documento prácticamente idéntico ao primeiro, só con cambios pequenos, como é que se olvidaran de poñer as EPAPUS e os CPIs, como non me acordo así agora algún erro máis que había, bueno, a tipoloxía de centros, etcétera. Pero era un documento prácticamente pechado. E é certo que esa impotencia, creo que a sentimos os que estábamos ali, pero eu creo que tamén a sentiu moito profesorado, porque eu teño que decir, eu creo que temos que decir que recibimos moitísimas achegas, algunhas super ben argumentadas, porque é unha pasada, a veces as achegas que recibimos e o que nos axudan, toda esa información que nos dá o profesorado, ben sexa por correo electrónico, nas asambleas que facemos, ou en chamadas telefónicas, ou que aparecen aquí polo sindicato, porque se leen ese documento e che argumentan e moitas veces incluso che abren os ollos sobre cousas que ti nese momento non vías, non? Entonces esa impotencia síntela por ti que estás negociando, pero por ese profesorado que che fixo un argumento importante de por que debería implantarse unha medida, non? Entonces, efectivamente, para nós foi un paripé, porque además quedaron fora as cuestións moi básicas como pode ser manter dereitos que tiñamos, como era a dedicación, como era, bueno, como era a reducción horaria das xefaturas de departamento, como era algo que tiñamos os que bueno, os que empezamos hai uns anos esas reunións de departamento dentro do horario lectivo que creemos que é tan importante, non? Como quedaron fora as reducións que xa había tamén, por exemplo, para os equipos de normalización ou para as FCTs, quedaron fora as reducións horarias para os centros de infantil e primaria, quedou fora totalmente e sin avisos de que aparezca as 21 horas en primaria, como tiñamos, bueno, e aparecen as 18 horas con excepcionalidades, non? Entonces, efectivamente, para nosotros foi un momento agridulce porque vimos que non se avanzaba prácticamente nada e non se avanzaba en algo que creo que é moi importante como é as sesións lectivas de FP dos centros integrados ou dos de réxime especial, non? Das escolas de arte, do conservatorios ou de escolas de idiomas, non? Donde as sesións son de 60 minutos, pero vemos que profesorado dun mesmo módulo, se está nun IES ou se está nun centro integrado, pois dá moitas máis horas porque as súas sesións son de 60 minutos, non? De feito, nosotros pedimos unha negociación específica para a formación profesional porque creo que é unhas ensinanzas que durante estes anos pois tuveron unha regulación un cambio moi grande e que se precisa negociar as condicións de ese profesorado, adaptalas logo a toda esta evolución que tivo a FP. Por lo tanto, efectivamente, para nosotros a negociación de esa resolución que sacaron a semana pasada, pois foi unha pseudonegociación, a verdade. Falamos entón de non negociación en Non. vez de negociación. E falando de non negociación, houve outra tamén que foi a de actualizar os catálogos dos postos de traballo dos centros de infantil e primaria. E aí que pasou? Ben, aí é este sentimento agredoce que tis. As mobilizacións deste ano para algo serviron, non? Porque en outubro, cando veu a orde, o borrador da orde do CXT e da orde do concurso de orientación de primaria, nosotros como CIGA manifestamos que era un momento para iniciar unha modificación dos catálogos de primaria e unha modificación da dotación dos departamentos de orientación, non? Era un momento, porque en outubro, se nos iniciábamos esa negociación, esas plazas que se crearan podían ir, porque xa sabedes perfectamente os que estades aí que as vacantes provisionais creo que saen no mes de febreiro, se mal non recordo. Entón, se nos negociábamos nese primeiro trimestre un incremento, unha modificación de catálogo e un incremento de postos de orientación, xa se podrían meter neste CST que además é autonómico, era autonómico, perdón, cal tiña máis marxa a Consellería por si se tiña que ir un pouco máis tarde ou máis cedo, e era o momento. E nese momento había teño que decirlo, porque había unidade sindical, é dicir, as demás organizacións sindicais tamén dixeron que apoiaban esa proposta da CIGA, e dende a Consellería díxose que rotundamente non, que eso non ia agora, que se negaban totalmente. Pero, por eso digo que as movilizacións e este ano de loita algo se conseguiu, sí que se trouxo. Que ocorre? Co que nos trouxeron de novo foi algo algo moi niminio, non? É dicir, a reducción perdón, a modificación do catálogo, pois, bueno, modificouse mínimamente no que ten que ver coas plazas de PTAL,
Aparte, unha modificación, non nos esquezamos que é unha modificación para estabilizar, porque ese incremento que nosotros botamos coltas sobre 28 ALs e cento e pouco, 120 e algo PTs, son compañeiros e compañeiras PTs e ALs que xa están nos centros educativos. É certo que a partir do curso que ven esas plazas irán a CXT, entón, a partir do curso que ven, non, a partir do seguinte estarán definitivos nos centros, non? É dicir, dentro de 2 anos estarán definitivos nos centros, é dicir, é unha estabilización de unhas plazas de PTL. Por certo, un documento que a día de hoxe ainda non está publicado. Xa hasta que non están as cousas publicadas, sempre temos un pouquiño de medo, pero en todo caso despachou rapidamente, é dicir, se mal non recordo, axúdame, a mesa sectorial foi un martes, creo que foi, deusenos hasta mércores para facer unha proposta, curiosamente outras organizacións sindicais xa fixeron a proposta en 5 minutos, nos pedíramos de 2 días e ao final presionáronos un pouco e creo que a E presentamos. non quería, querían xa naquel momento. Claro, presentámola creo que xa o mércores, se mal, ou xoves me parece, Mm. creo que a presentamos o xoves, efectivamente, presentámola o xoves e según a presentamos, os 2 minutos xa tiñamos a Consellería chamándonos para decir non aceptamos e esta tedes a proposta, firmamos mañán, é dicir, unha cousa sin xeito, non? Eu creo que é importante coñecer que esa proposta que nos fixemos era certo que era unha proposta ambiciosa, era unha proposta dunha dotación de PTS a eles pública, está na nosa páxina, para centros, creo que se mal recordo, creo a partir de 3 unidades, non? Pero bueno, era unha proposta que se podía negociar, non había interés ningún en negociar e pecharon todo en 3 días. Mira, falabas de sensación agridoce. Vou aproveitar que estou vendo aquí que un dos puntos do que estamos tratando agora, si a acordo do 2026, o perseguido non foi o conseguido. É dicir, é unha sensación agridoce. Entón, esta sensación que temos na Ciga Ensino, crees que é extensible ao resto do profesorado? Sí, sí. Eu creo que sí, que o profesorado non está contento porque non viu melloradas as súas condicións laborais. Eu creo que sería engañarnos decir o contrario. É certo que hai algunha mellora, é certo que hai algún avance, pero non se pode considerar un gran avance, unha mellora moi real, non? Está claro, repito, que os avances que se conseguiron este ano responden ás movilizacións que houbo, pero queda moitísimo na atención á diversidade, moitísimo. Precisase máis profesorado, precisase moitísimos máis recursos. Non sabemos como vai ser esa, por exemplo, esa dotación que dixeron de 50 orientadores e orientadoras máis, non sabemos con que criterios, a que centros van a ir. É escasa, iso xa o sabemos, é escasa. Como tamén dixo a Asociación de Orientadores e Orientadoras, é unha dotación escasa, pero é que, a parte de escasa, non sabemos a que centros van ir e sobre todo que criterios se van a utilizar para dar eso. Despois, o que falábamos antes, anunciouse a ratios que se adiantaban as ratios de secundaria ao curso 28-29, curiosamente, que é o calendario do proxecto de lei do Ministerio, anunciouse ese día, esa vésperas da folga, tampouco hai ningún documento que o diga, non? Entón, efectivamente, bueno, pois hai unha sensación agridoce, algo se conseguiu, pero para nada nos chega e queda traballo por facer, nosotros queremos cotexar ben os cupos de secundaria, queremos cotexar ben os catálogos de primaria para ver que queda, pero bueno, eu creo que esas pode ser unha sensación agridoce, pode ser unha sensación mala de decir non se conseguiu, pero eu creo que tamén nos temos que quedar con esa sensación doce de esa unión de profesorado, de esas dinámicas que apareceron novas e que fixo que se aglutinara profesorado, calzara a voz, que non tivera medo a sair dicindo, pois, quero isto, falta isto no meu centro, e a seguir loitando. Estámoslo vendo agora neste final de curso, non? Donde temos centros educativos que aínda a semana pasada pois, estaban protestando por diversas cuestión, como pode ser o centro de Melide pola obriga de quitar un cartaz, ou os centros da Mariña polas obras, ou os centros que protestaron pola implantación da básica sin ningún tipo de consenso, e polo tanto creo que un sentimento agrio de non se conseguiron melloras, un sentimento doce de algo se avanzou e, sobre todo, se avanzou en alzar a voz, non? En non ter medo a sair dicindo queremos reclamar dereitos e xa está ben de chamarnos clase, como era, La asociación. clase ociosa, como nos chamou ese personaxe que hai na Consellería, ou esa clase privilexiada, senón que non, xa é hora de alzar a voz e de decir, mira, que queremos recuperar dereitos
dereitos que nos foron roubados e queremos avanzar noutros novos. Mira, agora vou a ver se che saco unha exclusiva. Hai non moito, a CIGA Ensino publicou unha enquisa pedindo a opinión do profesorado, entón podes nos adiantar algo? Sí, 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 claro que sí. É certo que son épocas para mandar unha enquisa, pedimos disculpas xa de antemán, porque con todo o que ten o profesorado no mes de xuño, entre informes, avaliacións, exames e Era demais, cortiña, era ah, cortiña. entón, disculpas de antemán porque que era como xa encima, máis, pero efectivamente era curta, tivemos máis de 2000 respostas para as que algo fixemos de estadística, pois, bueno, creo que unha representación xeitosiña e dende logo ao final o que nos veu a decir este inquérito si algún dato vou sacar aquí a chuleta que teño aquí o 93% dos que contestaron pois están en desacordo ou en desacordo ou moi desacordo con estes acordos que se asinaron no 23 e no 24, un 96% cree que non houbo negociacións, e despois sobre as distintas medidas, pois para que che insuficiente a recuperación horaria é insuficiente para un 88%, a baixada de ratios insuficiente para un 91%, a atención á diversidade para un 95%, que eu creo que é un tema que máis nos preocupa aos docentes, a reducción de burocracia, claro, casi peta o 100%, porque efectivamente a reducción da burocracia creo que non hai, e o nivel salarial pois estamos igual un 91%, non? E hai un 88% profesorado que cree bueno, que ao mellor hai que tamén tomar medidas por distintos colectivos, porque efectivamente temos casuísticas distintas. Mira, ao principio empecé comentando na introducción algo así, pois que estábamos nun conflito inacabado, entón vouche facer unha pregunta que seguro que, non Que sei, me van moita facer. xente aí a facer, vale? Vale. Entón a pregunta é, agora que? É dicir, supoño que é a pregunta que máis se fai ao profesorado, que estrategia baralla a CIGA Ensino a partir de agora neste escenario? Vale. Bueno, eu creo que temos que ter presente que estamos nun escenario vivo, vale? Que estamos nun conflicto vivo. Aquí o único que pode matar o conflicto é a Consellería dándonos, mellorando as nosas condicións laborais. Entón, estamos nun conflicto vivo, nun escenario vivo, nunha situación semellante ao final do curso pasado, aínda que con tímidos avances, pero tamén temos que ver que pasa. É dicir, eu creo que agora hai que analizar moitas cousas tamén, non? Hai que analizar creo que nos queda un mes de xullo, ti que eres presidente da Xunta de Persoal e hai que ver como se materializan esas 18 horas que vai a supoñer no cupo dos centros educativos, porque non queremos que pase como en primaria, que reducir a horaria significa eliminar apoios ou desdobres que desde algún centro xa non lo están comunicando. Hai que ver co que pasa con esas 50 plazas de orientación que che comentaba antes, hai que ver que pasa con esas que ainda sacaron as instruccións esta semana, non? Des PTS a eles, desa comisión técnica que é a que vai mirar que excepcionalidades hai para dotar os centros de PTS a eles. Hai que ver moitas cousas. Eu creo que temos que ter en conta tamén unha cousa moi importante e o que tú dixeche, non? Esta reducción horaria, esta resolución que se sacaron é unha resolución que ten de validez un ano, nada máis. Non sabemos por que xusto. Xusto foi a dun ano, curiosamente hai algunhas eleccións preto, pero bueno, hai unha resolución que ten unha validez dun ano. Polo tanto, e eles dixéronos que ten unha validez dun ano porque para o ano que ven van a actualizar a normativa, me imagino que en formato de orde, que regule o horario lectivo de profesorado, que entón aí falarán de primaria, etc. É dicir, que nos queda tamén, si se abren a negociar esas novas ordes, pois quedan aí tamén, bueno, creo que é importante o curso que ven, porque non o conseguimos nesta resolución, hai moitas cousas que non conseguimos nesta resolución, pero que sí podemos conseguir na orde para que fagan para o curso que ven, non? Entón, está claro que o profesorado está farto, que está canso, que está decepcionado e nós non descartamos nada. Eu creo que a CIGA non pode descartar absolutamente nada, non descartamos nada e a estas alturas xa, non? Non descartamos folgas a comezo de curso, non descartamos movilizacións con AMPAs, con alumnado, non, creo que non podemos descartar absolutamente nada. Eso non significa que teñamos que lanzarnos xa agora a decir algo, non? Creo que temos que estar atentos ao que pase e temos que ter en conta que o seguinte curso
pois non vai a ser moi distinto deste, no sentido de que con un conflicto aberto, con un conflicto que non está pechado e polo que temos que ir por todas para intentar reverter esta situación que temos o profesorado. Estaba te mirando atentamente por se o dicías ti, pero teño que dicilo. Folga indefinida. Ben, vamos a ver. Ah, somos un sindicato con 50, a Federación de Ensino é un sindicato, o CECIG é un sindicato con 50 anos de historia ás nosas espaldas, con moitos conflictos agora mesmo abertos, como poden ser o do metal de Coruña, de Pontevedra, de Textil, do SAF, do transporte en Coruña ata aí pouco, é dicir, temos conflictos abertos. A folga indefinida é un arma de loita, pero é certo que é a última. Entón, eu creo que temos que ser responsables tamén. Nós non podemos lanzar unha folga indefinida sin saber que esa folga indefinida vai ter un apoio maioritario. Creo que é necesario que temos que ter en conta eso, que ten que ter un apoio maioritario, porque unha folga indefinida é un desgaste para o persoal moi grande. Vímolo agora no País Valenciano, é dicir, docentes que van perder máis de 3.000 euros na situación na que estamos. E que se pechou, bueno, así daquela maneira e que dende logo o último que quixera é que ademais nos atacaran por interrumpir unha folga xusto cando nos chegan as vacacións, etcétera. É dicir, eu creo que algo que temos moitas alternativas, creo non a eu quero que quede claro que non desbotamos a folga indefinida en ningún momento, pero sí creo que ten que ser algo moi traballado, que ten que ser que é algo que hai que traballar moito, que hai algo que sopesar moito, que temos que ser moi responsables co que facemos, co que plantexamos e ten que ser, desde logo, unha convocatoria que garanta un seguimento maioritario, non? Porque nós somos de Lugo, nós vivimos a folga da limpeza aquí en Lugo, que foi unha folga, eu estaba na Secretaría das Mulleres e foi algo moi duro para as compañeiras da limpeza que estiveron aquí de folga indefinida, para as compañeiras que estiveron bueno, ao mando desa folga, as compañeras aquí de servizos, e creo que todos aprendemos tamén pois do que significa manter no tempo e soster no tempo unha folga indefinida e que dura, e que dura. E polo tanto, creo que non a descartamos, pero creo que tamén hai que barallar outras alternativas, non? Que vimos que además tamén noutras zonas do Estado se baraxaron como folgas intermitentes, etc. Polo tanto, eu creo que como CIGA non podemos desbotar nada, pero tampouco podemos anunciar nada agora mesmo, porque creo que sería unha irresponsabilidade pola nosa parte. Ben, pois eu preguntaríache máis cousas, pero creo que as principais pola miña parte xa están feitas. Entón, eu penso que é o momento de dar paso á rolda de intervención das persoas que estades vendo esta asamblea. Nada, recórdovos que poden ser reflexións, poden ser propostas, por suposto preguntas. Lembrovos tamén que estamos gravando a asamblea, vale? Polo tanto, cada un podedes optar pola fórmula de intervención que consideredes, vale? Pode ser coa cámara e co audio, só co audio, ou a través do chat de preguntas, que non sei se xa lle mandastes a Monse, pero se lle mandastes, Monse é a persoa de comunicación da CIGA Ensino que está detrás de chat de preguntas. Entón, se lle mandastes ela xa pasará a facernos as preguntas e nada, animadevos a participar, pulsade aí onde vos apareza o de levantar a man, que eu agora mesmo aquí non o vexo, pero que penso que por aquí abaixo vos debe aparecer levantar a man. E nada, estamos aquí esperando as vosas preguntas. Non sei se xa hai algunha. Aí non podemos ver nós. Se o pos como galería, mellor vemos quen levanta a man, non? Non sei se está... Monse, non te... Sí, Ah, a Ah, vale. ver, hola, a ver, mentres se vai decidindo a xente, sí que chegou
Bueno, claro, algunha da que chegou xa Me contestastes. imagino cal. Pero alén da folga indefinida tamén había algunha persoa que propoñía que opinaba a Ciga Ensino sobre outro tipo de folgas, como a folga de brazos caídos, non? É un pouco esa estrategia de non participar en proxectos, de non facer máis que o estrictamente necesario. Entón, non sei se queredes tamén contestar a isto, Laura. Sí, sí, ti sabes que, bueno, a folga de brazos caídos ou como lle chamen é algo que tamén debatimos internamente moito en Endaciga, é complicado. Eu creo que temos que ter claro que somos docentes do ensino público e que o ensino público é o maior o que garante a maior equidade social, non? E polo tanto unha folga de brazos caídos a veces a quen perxudique aos máis vulnerables, non? Refírome, por exemplo, pois non imos de excursións cos cativos, non? Creo que bueno, moitos que traballamos en centros ao mellor socialmente bueno, de un perfil de clases sociais máis baixos, pois vemos que a veces esas excursións pois é a única maneira de que moitos nenos e nenas teñan a opción de viaxar, non? Igual que participar en proxectos, etc. Entón, é certo que para a CIGA despois de reflexionar moito, a nosa folga de brazos caídos non é precisamente a opción que nos escolleríamos porque sabemos que perxudica ao alumnado máis vulnerable, non? Ao profesorado socioeconómicamente máis vulnerable. Entonces non creemos que esa sexa a medida máis correcta. Ademais, eu díxeno antes e eu creo que é importante que este ano conseguimos, ademais, nos participamos moitas veces coa Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público e este ano tamén se fixo así nalgunha movilización e vímolo en outras moitas, en outras que ocurriron en outras localidades que se tivo apoio de alumnado e de familias e polo tanto creemos que aí debemos seguir unidos e non perxudicalos a eles, non? Cando o profesorado fai unha folga, o profesorado sale el perxudicado, lóxicamente tamén o alumnado cando ti estás de folga, non? Pero ao final creemos que para loitar por os nosos dereitos o alumnado non debería de ser o que saíse máis perxudicado, non? E despois hai outras medidas, bueno, participar nas PAU, etc. E despois hai outras medidas, como podrían ser negarnos a facer o noso traballo, como por exemplo entregar programacións, etc. Que claro, aí o problema é que se non teñen un seguimento forte, pois ao final o que acabas é con que os que o seguiron levan un expediente, non? Entón, ten que ser un seguimento moi forte, non? Eu animaría ao profesorado de todas formas a facer outro tipo de protestas tamén individuais, como pode ser, vimos este ano os que temos todos os días a axenda do conselleiro unha pasada de centros educativos que visita, non? A que ali a facer a súa propaganda, non? Eu creo que aí é o momento de decirlle ao conselleiro aquí non veñas hasta que non mellores as nosas, ou polo menos se ves eu non che vou estar recibindo para facer a túa propaganda, non? Ou como fixemos nós e como fixeron tamén creo que fora en Vigo, é dicir, boicotear algún acto o día da folga, o día do 28 de abril, que creo que era o presidente Rueda, non era o conselleiro, é dicir, facer un pouco de boicota a eses actos propagandísticos que fai, ou incluso non acudir a estas xornadas que se inventan eles ali ben na cidade na cultura ou noutros sitios para facer única e exclusivamente propaganda, non? Hai unha Hai persoa unha que a man Marta, polo levanta. menos, está ca man levantada. Hola, Hola. escoítase, non? Perfecto, Marta. Boa tarde. Primeiro de todo, dicir que a mí me parece unha mágoa que non poidamos facer isto presencialmente. É dicir, eu son afiliada e voto de menos que se fagan asambleas presenciais onde podamos falar véndonos todo o mundo e discutir as cousas, non? Quería saber, en relación ao que comentabas hai un momento da folga indefinida, que para facela tería que ter un apoio maioritario, entón, como se mide, como mediríades iso? Que é o que se considera apoio maioritario e como se pensa medir para decidir se fai ou non, porque me parece bastante complicado.
Despois, eu tamén comparto que é un último recurso, pero que é necesario poñelo sobre a mesa dentro de un calendario que o profesorado, polo menos cos que eu falo e escoitamos no noso centro dos arredores, si que hai moito cansanzo a convocatorias puntuais de folga que non sabemos que o que vai haber despois, é dicir, que nos sentimos tamén bastante ninguneadas en ese sentido, é dicir, de repente sai unha convocatoria, seguimos esa convocatoria porque consideramos que é necesario, pero sin saber que se vai a facer despois, como vai a continuar, e ás veces sin sequera con directrices claras, como nos pasou coa folga que se fixo coincidindo coas avaliacións, non? Entón, me parece que sí que é necesario empezar a diseñar e deseñalo dunha forma na que as traballadoras teñamos voz o calendario do que queremos facer, sabelo, compartilo e ir a por todas de unha vez e non o que levamos facendo ata agora que de repente nos saen con un regulamento de horario que no noso centro, por exemplo, nos vai a perjudicar máis do que estábamos antes, no que xa se está dicindo que non vamos a ter desdobres ni vamos a ter apoios porque Inspección xa dixo que non nos vai a dar as 4 ou 5 persoas que habería que compensar as horas que se reducen. Entón, bueno, sí que hai bastante descontento. Estamos preguntando ás compañeiras que medida pensan que sería mellor. Por agora somos un centro de unhas 52, creo que somos, 54, por agora contestaron 16 persoas que consideran que habría que facer esa folga indefinida, pero xa digo que igual é mellor dar outros pasos, pero habería que explicitalo xa e telo claro antes que empece o curso que ven e non tragarnos esta orde de consellería sen respostar como xa fixemos, para mí xa vamos tarde, pero polo menos telo claro cara ao curso que ven, non podemos empezar un curso no que non teñamos desdobres, apoios e demais pola aplicación de esta directriz de consellería, non? Sí. Ben, gracias, Marta. A ver, primeiro, a CIGA nos fixemos asambleas presenciais este curso. É certo que é moi complicado e agora eu entendo que é complicado porque é complicado cando poñemos as asambleas, a veces xa as pos polas tardes, os primeiros que nos protestan con, to, con todo o dereito do mundo é o profesorado que traballa polas tardes de Escola de Idiomas, conservatorios, etc. Algúnas asambleas fixemos e esta probablemente sí estaría ben facela presencial, pero é certo que nestas datas a nos xa, para poñer esta xa nos parecía complicada, porque obviamente mañá San Xoán, bueno, é dicir, é unha serie de casuísticas que nos complicaba cando poñela e efectivamente a min particularmente xa te digo que eu prefiro moito antes presencialmente que online, que ademais eu son un pouco analóxica, pero en todo caso recollo o que acabas de decir e trataremos de facer tamén algunha presencialmente así chamando todo o colectivo, ainda que repito que a moita xente lle complica o acudir presencialmente. Claro, medir a folga indefinida, como se mide o apoio que vai ter unha folga indefinida antes de convocala? Bueno, eu creo que sí que se mide. É dicir, nosotros cando o 1 de setembro anunciamos a folga do 25 foi porque vimos unha fartura do profesorado grande. Eu creo que sí. Eu creo que sí que se pode medir. Exactamente como creo que sí se pode medir como vamos a comezar o curso, sí que podemos sabelo, non agora, pero sí que podemos sabelo agora polo que ti acabas de decir, non? Por esos centros educativos que empezan a chamar, non todos, porque estes días que estamos chamando aos centros porque queremos saber que cupo teñen hoxe, que cupo van a ter para o curso que ven, para saber efectivamente que incremento de profesorado vai haber. Moitos centros non teñen ningún tipo de comunicación aínda de inspección, non saben absolutamente nada de si lles vai aumentar o cupo ou non. Entón, eu creo que sí que se pode medir o hartazgo que teña de como este o ambiente para convocar unha folga. De todas formas, eu repito, creo que unha folga indefinida ten que ser como un mecanismo final
pero que eu creo que sí se pode quentar o ambiente antes. En canto que ten que ver con calendarizar eses actos, pois sí, a mellor probablemente, eu non vou a decir que este ano non cometemos erros porque sería mentir, é dicir, e un dos que cometemos, probablemente un dos que ti acabas de plantexar agora, non? Ca falta de, ao mellor, ou de información ou de claridade sobre que pasaba convocando folgas en días de avaliacións. Entón, eu asumo que tamén cometemos o mellor erros e que ao mellor tiñamos que haber especificado mellor as cousas, etc. E pode ser que haxa que calendarizar esas xornadas. É certo que nosotros tamén botamos un órdago á Consellería, é dicir, nos anunciamos un curso quente o curso pasado, porque temos que ir forzando a Consellería a que avance. Entón, efectivamente, pode ser que teña razón, pode ser que teñamos que encamiñar o seguinte curso con un calendario máis fixo, de onde partimos e hacia onde imos, pero sí creo que ao mellor esa calendarización do que ten que ver co curso que ven, pois eu creo que vai influir moito en como comezamos o curso, en cando se van a abrir tamén, que vai a pasar con esa resolución, que vai a pasar se hai esa modificación de catálogos, que vai a pasar se se aproba ese proxecto de lei do Ministerio donde algo cambia con respecto ao que temos, por exemplo, na dotación doble, no que ten que ver con ter que acreditar discapacidade ou non. É dicir, hai certas cousas que eu creo que temos que agardar a ver como se van a materializar a comezo de curso e efectivamente, o mellor, si como sospeitas tú e como sospeitamos nós, e non vai ser un curso donde de repente se nos dote de recursos humanos aos centros educativos, pois sí que ao mellor efectivamente pois temos que a comezo de curso calendarizar un pouco o que van ser as protestas ao longo de curso para ao mellor efectivamente acabar, pois non sei se nunha folga indefinida, pero ir hacia unha loita continua durante un curso académico, porque o que sí sabemos é que aquí temos un goberno con unha maioría absoluta, vale? Que non se ve forzado, que costa moito dobregalo, costa moitísimo dobregalo, non? Entón, claro, eu póñome nunha folga indefinida no mes de setembro e a Consellería di, eu aguanto cunha folga indefinida 2 meses tranquilamente, ou un mes e pico. E claro, aguantar unha folga indefinida e a Consellería pode facelo. Entón, creo que temos que ir termando moito dos pasos ir termando dos pasos que imos dando para non para non cansar a xente ou para non esgotar a xente nunha loita xa a comezo de curso, porque eu creo que é un curso que vai a dar moito de sí, empezando xa por ese cambio que queren facer na normativa, un cambio que non sexa dun ano, sino un cambio continuado nesa normativa. Eu creo que ten que ser igual que van a influir os orzamentos que leva a Consellería de Educación po ano 27, etc. Entón eu creo que é unha loita que se vai ter que manter durante todo o curso, que non vamos poder pechar en outubro ou en novembro do 26, que se vai ter que manter durante todo o curso e que, polo tanto, creo que sí que hai que ir medindo as accións que se vayan facendo e, aparte de medilas, medir a súa implicación por parte do profesorado. Hai outra persoa Sí, levantada. a Delia, creo, do Val do Tea. Hola, Eh, Delia. Hola, xusto comeza a falar cando hai foguetes de fondo, espero que non os coitedes moito. Pois non hai no San Xoán aínda, pero non oímos nada, non te Pois preocupes. non, pero aquí somos moi festeiros. Facedes ben. Falando do que decías da folga indefinida, eu entendo que evidentemente é algo que hai que traballar moito e bueno, tamén é, digamos, a última carta, non? Pero por que non empezar a traballala xa? Porque o que si che podo decir, non só o meu sentir, sino o de moitos compañeiros, é que folgas dun día xa están fartos. Falando de fartura, pois folgas dun día, moita xente comentamos que folgas dun día xa non. Entón, igual xa empezar a traballala tampouco viría mal, porque, bueno, a non facela sempre hai tempo, pero que non nos pille tamén o momento sin ter nada traballado xa. É a miña opinión. Grazas.
Grazas a ti, sí, sí, pero eu creo que non é que as estemos traballando, non, é que tamén as estades traballando desde moitos centros educativos, É dicir, eu creo que cando estamos rematando o curso con movilización, con concentracións nos centros educativos, estades traballando nesa folga. Cando estamos sacando un inquérito e estades contestando a esas preguntas, estáse traballando xa nesa folga, ou cando estamos sacando notas de prensa ou protestas por o que está polo que acontece, agora non se me está vindo así á cabeza agora algunha das que saquemos últimamente, pero O Comité de Saúde de por Laboral. exemplo, hoxe, efectivamente, que se sacou unha nota sobre o que foi o primeira convocatoria do Comité de Saúde Laboral, onde xa se nos dixo que non había cartos para, non, creo que eu non estaba, que non había cartos para obras nos centros educativos. En xuño, estamos En xuño xa se nos dixo que non había cartos para obras nos centros educativos, cando aquí hai moitos centros educativos con moitas problemáticas de infraestructuras. É dicir, eu creo que sí que estamos quentando. É dicir, eu creo que quentar unha folga é non silenciar nada das políticas que se están levando a cabo día tras día de recortes e de ningunear as problemáticas dos centros. E eu creo que sí se está traballando nela e que non nós, non vosotros tamén estades traballando día a día en animar ao profesorado, en xuntar ao profesorado, en facer partícipe ao profesorado de movilizacións e de informar ao profesorado que a veces algún anda despistado do que está ocurrindo, non? Hai outra persoa. Suso. Eu só lo vexo, supoño que sí. Hola, ¿qué tal? Eso que Nada, soy eu. Suso, de Colla, de Vigo. Nada, antes comentabas que apoyades as asambleas, entendo que un poquinho en abstracto. Eu pregúntome por que esa aposta por asambleas non é real, non é unha aposta en firme, unha aposta material, unha aposta no concreto, como si sucede en outros lugares do Estado. Moito profesorado, pois mira que sucede en outros lugares do Estado, con textos completamente distintos, pero neses outros lugares do Estado sí que os sindicatos combativos, maioritarios, sí que apostan de verdade por asambleas, sí que aportan esa estrutura, esa organización, dun xeito xeneroso, participan e o debate dase neses espazos de base, nas asambleas de base, nos centros, cousa que aquí non está tendo lugar, cousa que aquí falamos dun apoio en abstracto, un apoio, como ti comentabas, respondías agora a Delia, non? Que sí, dinamizar, mobilizar, pero esa unidade do profesorado da que falabas, sí, o profesorado está camiñando que esa unidade, pero esa unidade requiere tamén dunha aposta sindical polas asambleas de base, polas asambleas pola clase traballadora, por pisar os centros. Entón, se como moitas veces decides que a estrutura sindical que hai no ensino en Galicia, coa representación sindical, non se chega a todos os centros, non hai esa capacidade, por que non apostar por esas asambleas? Por que non todos os sindicatos combativos que temos no país apostamos por esas asambleas? E iso permitirá chegar a todos os centros, ter unha implementación maior, que se desen nos centros, nas comarcas, nas vilas, eses debates que teñen que dar entre o profesorado, e que sexan os sindicatos quen o lidere, non? Pero a miña pregunta é, ese apoio que eu entendo en abstracto, na teoría, en palabras, que queda moi bonito, por que non unha aposta real, participando, chamando ao profesor a participar, nese momento de base, nas asambleas de base, que entendo que son os espazos onde ten que participar a clase traballadora e onde de verdade podemos gañar o pulso a consellería e, quen sabe, cambiar a realidade do ensino. Vale. Bueno, a ver, primeiro, bueno, nós temos moito trato ca intersindical valenciana, ca intersindical catalana, viñeron ao noso congreso hai un ano e eu tive en contacto con eles agora nestas movilizacións que tuvemos durante este curso. Non vexo tampouco esa diferencia que ti aprecias, pero bueno, polo que eles me comentan tampouco son eu unha experta bastante nos chega cas nosas movilizacións como para da realidade valenciana ou catalana, temos trato con LAB, con ela en Euskadi. Eu non sei a que te refires exactamente primeiro, nós creo que nunca dende a CIGA dixemos que nós non chegábamos a todos os centros educativos, porque eu creo que se algo nos caracteriza é que chegamos. É dicir,
eu sento ser algo localista, pero aquí a Escola de Ribeira de Piquín, que ten unha docente, nos visitámola 3 veces ao ano mínimo, non? Cando está aberta, que non sempre está aberta esa escola. Dicir, eu creo que a CIGA Ensino si chega a facer asambleas a todos os centros educativos. Quer dicir, que é a nosa principal folla de ruta, é dicir, estar nos centros educativos. Lóxicamente non podemos estar todas as semanas en todos os centros, pero creo que unha vez por trimestre intentámolos visitar sempre. Despois, nosotros, eu creo que sí que, non sei se que cando dis non chamamos a participar activamente. Para nosotros, a clase traballadora que se organice, creo que nunca puxemos ningún impedimento. É certo que a nosotros nos gusta que se organice alrededor dos sindicatos, porque efectivamente creo que son os que ao longo destes anos ou como vimos agora en Portugal, son os que conseguiron mudar as cousas, non? Que cando os traballadores se aglutinan sindicalmente, pois fon os que fan mudar a historia e de transformar as cousas. Nós formamos parte de moitísimas plataformas cidadás, dende Queremos Galego, da Marcha Mundial das Mulleres, da Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público. É dicir, nos participamos en moitos movementos sociais, como CIGA, estamos dentro de moitas plataformas, e eu creo que nosotros en ningún momento dixemos ao profesorado que non participara nas asambleas, máis ben todo o contrario. De feito, nas asambleas abertas están participando moita afiliación nosa, está participando incluso delegados e delegadas nosas. Si é certo que ao mellor non biche unha cara visible nosa, non sei, unha dos liberados ou liberadas nas asambleas, porque nos o que tamén queremos é que non queremos que se nos diga que monopolizamos todo, que ti deisnos eso e despois temos a contrapartida, non? É que monopolizades, é que vosotros queredes sempre ter o protagonismo, etc. É dicir, vamos escoitar as dobles versións. Isto é como cando nos dicen non apoiades os interinos e outros nos dicen é que parecedes o sindicato dos interinos. Pois isto é igual, non? É dicir, é que monopolizades ou é que non apoiades. Eu creo que nosotros participamos conxuntamente coas asambleas. Tivemos desde o mes de febreiro, se mal non recordo, a primeira reunión con persoas que están pois, representando esas asambleas abertas. Tivemos esas reunións no mes de febreiro. Desde ese mes de febreiro saliron moitas accións conxuntas coas asambleas e co Estega, e fixemos esas movilizacións, traballamos en conxunto, obviamente cada un pois cedendo no que podía ceder e limando as perezas, como creo que pasaría en calquera, como pasa en calquera plataforma, de feito, vamos. Creo que sí que traballamos conxuntamente e nosotros nunca, entende logo, perdoa, pero eu creo que nunca lle dixemos ao profesorado que non participara, todo o contrario. Además, eu creo que as asambleas creo que o dixen antes, é dicir, hai unhas problemáticas comuns que nos engloban a todos e que nos é máis sinxelo as organizacións sindicais loitar por esa problemática en común, pero despois é certo que hai unhas particularidades, unhas problemáticas individuais de cada centro educativo, donde a mellor maneira de traballalas efectivamente son desde o propio centro educativo, non? E co profesorado que está nese propio centro e dándolle visibilidade, e nós axudamos a ese centro, como viñemos agora fai pouco, e perdoade que ao mellor o digo mal, creo que é o IES de Carral, os que perdoade, que como son centros que nos pediron convocar unha folga por a dotación porque lles meteron a FP básica sin consenso, ou como foi no Manuel Antonio de Vigo, donde tamén convocaron unha folga. É dicir, o profesorado e se convocou e se apoiou e participamos, pero non só cas asambleas, sino que participamos con moitas AMPAs. É dicir, eu estou pensando agora na AMPAs da Mariña, que este ano estuveron moi movilizadas, donde elas facían movilizacións e donde nos apoiamos esas movilizacións e fomos a axudalos ali na medida das nosas posibilidades e damos a visibilidade que creíamos que tiñamos que dar. E entonces, nosotros sí que non temos ningún problema en decirlle ao profesorado que participe nesas asambleas, todo o contrario. Volvo a decilo, para nosotros creo que no momento en que o profesorado está mostrando a súa problemática, sexa da forma que sexa a través do sindicato, sexa da forma que sexa, está traballando hacia unhas movilizacións conxuntas e hacia
a mellorar un conflicto, a traballar un conflicto. Entón, creo que nosotros, non sei a que te refires con facer unha aposta firme, pero creo que non estamos facendo nada que non se fixera no País Valenciano, que non se fixera en Cataluña, polo que me din os compañeros da Intersindical, e traballando conxuntamente en movilizacións, como así fixemos a folga do 28 de abril. Nos queríamos a convocar en marzo, a folga foi para o 28 de abril, movilizacións do 6 de maio, onde creo que é algo que nos honra, porque además a veces cando decimos, ai, é que vimos unha manifestación en Valencia, en Valencia de 10.000 docentes. Bueno, 10.000 docentes é o 10%, un pouco menos un pouco máis do 10% dos docentes valencianos. Cando aquí en Santiago nos estamos xuntando 3.000, 4.000, 5.000 persoas, estamos nos xuntando máis dun 10% tamén dos docentes galegos, non? E claro, cando tivemos unha movilización en Vigo espectacular, emociona. Pero é que a min emocioname tanto ou máis unha movilización en Sober, cando é un concello moi pequeniño, cando ten un centro moi pequeno, con poucos docentes, con unha AMPA, e vemos unha movilización en Sober, non? Entón, creo que pode emocionar tanto unha como a outra. Estamos un país con unha dispersión xeográfica moi grande, e creo que o que fixemos, por exemplo, o 6 de maio, onde houve concentracións en máis de 20 localidades, creo que é algo que moi a valorar, moi a ter en conta e a valorar moi positivamente, non? Hai outra persoa, un nome por raro, Asamblea... Asamblea Xeral 25 de xuño, será? X. Sí, hola, son Ana. Hola, Ana. Mira, que tal, Laura? Recollendo un pouco o que dis, non? De esas movilizacións en tantos lugares en Galiza, esa emoción, non? Das vilas ou dos lugares pequenos, e recollendo tamén o anterior que dicías de que a CIG en sí non é capaz de chegar a todos os centros. Entón eu creo que aí a cuestión está en por que non implantar entón asambleas en eses centros, por que non favorecer desde o sindicato esa creación de asambleas de traballadores e traballadoras nos centros para despois recoller esas propostas e sacalas para adiante, non? Por que non aproveitar esa potencia do sindicato maioritario, por que non aproveitar esa grandeza precisamente para xerar esa activación de base, non? Entendo que por aí iría a diferencia entre permitir participar a afiliación ou incluso animar a afiliación a participar, ou que sexa unha aposta real sindical esa creación de movimento de base. Entendo que a miña pregunta vai por aí. Por que non aproveitar isto? Claro, pero a ver, como, claro, pero aí, perdoa, pero como non entendo moi ben como pretendes que nós como CIGA, mira, a nosotros o que máis nos gustaría neste mundo, xa cho digo, é que chegáramos a un centro e conseguísemos mobilizar ese centro, O sea, xa nos daría igual que fose cas asambleas, que fose como fose, decir, se non queren, decir, que máis nos gustaría a nós? É dicir, non é que o queiramos agora porque están as asambleas, é que o levamos querendo todos os anos que houve por detrás, é dicir, que nosotros intentar, por que facemos asambleas nos centros? Porque nós queremos ir a eses centros, explicarlles, decirlles, pasa isto, pasa aquelo, tedes que facer isto, hai que moverse, hai que protestar, hai que non sei que, hai que non sei canto. Máis ganas que temos nós de mobilizar os centros, asegúroche que non as ten ninguén, é dicir, como podemos potenciarnos a creación das asambleas? Ai, se soupésemos, se touvésemos a forma de que poidésemos chegar a un centro, mira, non xa que se poidésemos chegar a un centro e ter unha asamblea que nos estuvera o profesorado ali para recibirnos, aínda que fose para criticarnos, ou aínda que fose para... Xa nos gustaría moitas veces o que nos pasa, que lóxico, que chegamos a un centro nun recreo e lóxicamente pois un ten garda, outro ten un exame, outro ten non sei que e nos custa. Entón, nosotros potenciar a que nos centros educativos se moviliza a xente e se organice. Vamos, nosotros non teríamos un problema. O problema é que non sabemos como facelo. O que pasa é que sabemos, o que pasa é que nos custa arrancar a xente, pero nos custa aquí como nos custa na rúa, como nos custa que un 1 de maio a xente se movilice porque é o día da clase, o día do traballo, como nos custa que un 8 de marzo as mulleres saíamos a reclamar os dereitos que aínda nos faltan por alcanzar, como nos custan moitísimas cousas, e é pico pala, e así
así intentamos avanzar e conseguir cousas, pero que nos custa aquí, nos custa nas empresas e nos custa nos centros educativos e nos custa en todos os sitios. Entón, nosotros eu creo que en ningún momento chegámonos a algún centro e lles dixemos non vos organicedes como asamblea, non vos... Eu creo que nunca fixemos eso, nin o imos facer, porque a nosotros que se movilice a clase traballadora, que se moviliza a sociedade, creo que é algo que nós pedimos sempre e además algo moi necesario tal e como estamos, é dicir, cunha sociedade cada vez máis individualista, cunha sociedade cada vez máis dormida, cunha sociedade que pensa que cada vez está máis informada cando cada vez o está menos, e nunha sociedade donde custa unir a colectivos para traballar nun ben común, non? Entón, nosotros vamos, que máis nos gustaría a nós, non? Que poder mobilizar ao persoal. O que pasa é que, bueno, eu creo que tamén todos temos que entender que non é o mesmo cando tú estás nun centro con 3 ou 4 docentes e cada mellor 2 pois non son da túa corda e entón que te ves tú algo só, etcétera, que non é o mesmo. Volvo, é o que decía antes, non? É moi fácil ao mellor crear unha dinámica mobilizadora nun centro de 50, 40 persoas, porque con que haxa 4 ou 5 dinámicos, pois a cousa moviliza se querecese máis, que ao mellor nun centro de 10 persoas, donde iso que chaman a espiral del silencio, non? Pois é donde, bueno, pois custa o mellor máis destacar, custa o mellor máis levantar a voz, porque te sintes, é dicir, máis só. Eu creo que en todo caso nosotros sempre animaremos a que o profesorado alce a voz e se organice para protestar ou para reclamar o que é seu. Non sei se hai máis, ou Monse, se hai algunha pregunta no chat. As mans levantadas Sí, de a ver, despois non sei se as mans levantadas é que queren volver a intervir, pero eu para que ninguén dos que Sí, mandaron para que non quede preguntas. ninguén, Sí, claro. sí. Ben, eu vou nas ler, teto en conta que hai algunhas que non sei se nos corresponden a nos responder. Por exemplo, hai un compañeiro que nos pregunta o que lanza a pregunta máis ben, porque os sindicatos estatais lle fan folgas a Ayuso e a outras comunidades do PP e aquí asinan. Lóxicamente entendo que é unha reflexión máis que unha pregunta que nos poda corresponder a nós. Hai tamén outro compañeiro que xa creo que se deberá que veu respondida a súa pregunta, porque tamén falaba da relación de traballo que se iba a establecer coas asambleas. Hai alguén que tamén pregunta cando nos darán o cupo os centros. Dixeran que tentarían adiantar esa información a xuño e non parece que vai a ser así. As equipas directivas precisan ter ese dato xa para ir traballando as necesidades concretas de especialidades para o CADP. Isto tamén é unha pregunta, pero tamén entendo que é unha reflexión, é unha demanda que fan directamente. Bueno, hai aquí unha que podemos deixar para o final, que sería como pensamos que poden afectar as eleccións sindicais ao conflicto actual. Podémola anotar aí para Podo despois. respondela, podemos E respondela. tamén tamén, a ver, digo que vou nas ler para que ninguén se quede pensando que non lemos as súas preguntas. Pregunta unha compañeira se podíamos deixar de facer burocracia. Eu creo que está un pouco respondida. Aquela burocracia que é inherente ao noso traballo, xa o comentaches ti, arriscámonos a expedientes a menos que sexa un plante maioritario, e aquela outra innecesaria, pois o que queremos é que a eliminen, non? Hai outro compañeiro que fai unha reflexión máis fonda sobre o tema da xefatura de departamento. Di que sae claramente empeorado na nova resolución. Fala de que noutras rexións, nos departamentos de secundaria, a xefatura dun departamento non unipersoal é de 3 horas. Di que prácticamente en todos os territorios, que en Galicia ata agora deixábano nas mans da dirección, e que iso xa xeraba diferencias entre centros. Nuns centros uns directores ou directoras decidían que esa xefatura equivalería a varias horas, nuns a 3, noutros a 2, noutros a 1, e agora prexudican a todos e a todas establecendo as xefaturas de departamento con unha soa hora lectiva, e que hai que seguir pelexando por este tema, e tamén polo tema salarial, que tamén preocupa, non?
Despois, bueno, hai unha compañeira que pregunta que cando se vai eliminar o requisito de participar no CXT para as comisións de saúde para o funcionariado de carreira, que ao igual que os interinos e sustitutos non teñen esa obriga, pois que ela entende que o funcionariado de carreira pois que tamén debería non ter que cumprir ese requisito para ter igualdade de todos os colectivos para poder acceder ás comisións de saúde e creo que así, en principio, ningunha máis. Bueno, a ver, eu non sei se darei, quer dicir, se me esquezo algo, tú recórdamo. Bueno, empezando polo final, o de CXT, obrigado CXT nas comisións, creo que, non sei se esa compañera é unha compañeira que ten sempre unha casuística moi particular entre Vigo e Ferrol e sempre me fai a mesma pregunta bueno, aí eu creo que e xa que hai aquí moito profesorado, o que dixen antes, creo que é moi importante que o profesorado sepa que cando temos mesa sectorial, nosotros sempre recibimos achegas e sempre levamos todas esas achegas á mesa sectorial e sempre plantexamos todas esas preguntas ou dúbidas ou peticións que nos traslada a Consellería a orde de comisións, a orde que regula as comisións de saúde e concilia de momento non ten trazas de que se vaya a modificar e, polo tanto, aí vai estar complicado poder conseguir esa eliminación desa obriga de participar no concurso xeral de traslados, aínda que é certo que hai eu creo que hai casuísticas particulares e vénseme a cabeza desta compañeira, vale, que sí que eu creo que o que temos que conseguir é que, aínda que non se elimine desas comisións, pois sí que nesas reunións as que van compañeiros e compañeras tamén por parte da CIGA, donde se avalían ese tipo de comisións, pois se teñan, intentar que a Consellería teña en conta esas casuísticas, non? Despois, en canto ás eleccións sindicais como afectan, eu creo que non teñen que afectar máis que nos afecten a nós no sentido de que para nosotros como sindicato é unha maneira de avaliarnos, é dicir, eu creo que en decembro o profesorado ten que avaliar os sindicatos aí teremos nós que, bueno, pois que intentar explicarlle ao profesorado o que fixemos, explicarlle ao profesorado cal foi a nosa postura, o que fixemos nestes últimos 4 anos, en que traballamos nestes últimos 4 anos e cal é a nosa proposta e, en todo caso, un momento no que se avaliará as organizacións sindicais e que, ademais, eu creo que que nos honra que somos un país onde nas eleccións sindicais participa moito profesorado, ten un índice de participación alta e, polo tanto, creo que ten que é o momento, non? Entón, despois no conflicto non ten por que afectar máis que nese momento que, bueno, que sí que efectivamente aí hai un momento que é xusto de campaña, que son as 2 semanas anteriores, donde por normativa, pois, hai certas cousas que teñen que reservarse, pero nada máis, máis o que nos afecta aos que nos vades a avaliar, non? E despois o que falabas de outros sindicatos, eu creo que ten que quedar moi clara dúas cousas e que quedemos sempre que quede moi claro, o noso enemigo en todo caso sempre é a Consellería, É dicir, por que outras organizacións en Madrid fan unha cousa aquí fan outra, nós non vamos respostar esa pregunta porque non nos corresponde a nós respostala. Nos o que sí que temos claro é que para noso enemigo é a Consellería. Ou mellor dito, para noso enemigo son as políticas que está levando a cabo o Partido Popular, as políticas que está levando esta Consellería, non? Polo tanto, eso é no que temos que centrarnos e no que creo que temos que centrarnos o profesorado. E despois, sobre que ten que ver coas xefaturas, que algún compañeiro decía que quedan peor, sí, eu falaba onte con unha amiga que me decía agora mesmo temos 20 horas lectivas e eu teño 3 de reducción de departamento, é dicir, teño 17 lectivas, 3 de departamento, 2 gardas e unha titoría de pais. E dice, para o ano que ven? E digo, pois para o ano que ven vas ter igual, vas ter 17 horas lectivas, unha lectiva de departamento, 2 echas dan e 2 gardas e unha titoría de pais. É dicir, efectivamente, hai moitos compañeros que non van ver melloría ou como que leías ti, Monse, que vai sair perxudicado. Por eso, creo que é moi importante para o curso que ven, cando se negocie esa orde que regulará o horario lectivo do profesorado, pois estar moi atentos para reclamar e exixir que non perder esa reducción lectiva en moitas dos órganos de coordinación que temos. Ben, non sei, hai máis preguntas, Monse, no chat de preguntas.
Hai unha que acaba de entrar agora, bueno, tamén Bueno, e a son pregunta, xa se baixou a man da persoa que quedaba con el Son levantado. preguntas reflexión, creo, máis ben, non? É dicir, hai un compañeiro que di que o Fondo de Acción Social, que é algo que non citamos, e que, claro, prácticamente o mellor das persoas que estamos aquí conectadas non o desfrutamos ou case non o gozamos nen a metade, Sí, porque se non o notei, se non o dixen, realmente foi un erro, porque cando falei mm, dos recortes, creo que é importante Ah, que destaquemos efectivamente claro, é que aquí hai moito profesorado que ao mellor non viu os recortes, porque por sorte eu creo que unha das cousas que vimos este ano nas movilizacións é que había moito profesorado novo en idade e novo en pouca antigüedade, non? Entón ao mellor non experimentou unha serie de recortes que levamos durante este curso, durante estes últimos 16 anos en particular, non? E un deles foi efectivamente o Fondo de Acción Social, que era un fondo de axuda ao profesorado, e donde quedou reducido agora mesmo soamente a unha axuda se tes un familiar de primeiro grado dependente, non? E desapareceron as axudas para matrículas, desapareceron as axudas para vivenda, desapareceron moitísimas axudas, como están desaparecendo as de Muface e como desapareceron, bueno, o que dixen antes, as licencias de formación retribuídas, o cobro do verán, é dicir, eu creo que agora mesmo hai un colectivo que non podemos esquecer nunca, e unha que ademais botou 11 anos como sustituta, non como dous. interina, e dous, pero eu 11 anos que No, no, dous con moitos Sí, é anos. verdad, porque empezamos a traballar no 2006 e aprobamos os dous no 2017. E esos 11 anos botámolos como sustitutos, non? Por eso eu creo que cada vez que ven algo de acordo de interinos o collemos con un pouquiño máis de, de cariño que outras cousas, non? Porque ahora mesmo hai un colectivo como é o colectivo do profesorado sustituto que está totalmente precarizado. Precarizado porque non cobra os meses de verán, pero precarizado porque cada vez hai máis medias xornadas. Precarizado porque sempre ou se eres interino te quedache o peor horario, precarizado porque además o nivel económico, decir, a perda de poder adquisitivo que sufrimos nos últimos anos, pois obviamente quen o ve máis agravado é quen non traballa todo un ano inteiro, sino que vai acumulando meses e que ten que compaxinar co paro, etc. Non? Entón é un colectivo que está aí, que non podemos esquecernos de él, porque efectivamente é un colectivo que necesita que se lle melloren as condicións. E nós aí, nese acordo de interinos, é un acordo que nós non asinamos porque non recolle unha cláusula de estabilidade para o persoal, sí que facemos continuamente achegas que pouquiño a pouco nos van incorporando, pero que son necesarias. E, por exemplo, unha que foi sustituta moitos anos, vale? Sabe que, por exemplo, que se poida acotar por zonas xeográficas sin ningún motivo, é dicir, non por provincias, porque non é o mesmo acotar Lugo que acotar Pontevedra, pero que sí que se poidan poñer certas zonas, como a nosa proposta que fixemos no 23, creo que falaba de zonas un pouco máis entre comarcal e provincial, creo que dividía Lugo en tres, Coruña en tres, Ourense en tres e Pontevedra en dúas, se mal non recordo, sin ningún motivo, creo que é esencial, co custe que ten agora mesmo desplazarse ou co custe que hai agora mesmo da vivenda, non? Entón, creo que unha medida como esa agora mesmo é esencial para o persoal sustituto e é unha medida que nos a CIGA Ensino únicamente nos plantexamos na mesa sectorial que houve no 2023. Polo tanto, e que temos que ver agora tamén, outra das cousas que temos que ver a comezo de curso, a ver como funciona esa aplicación da que non sabemos nada, porque non se nos fai partícipe de nada, de como funciona a comezo de curso e como vai a xestionar a cobertura das vacantes, non? Ben, Ben, sí, hai persoas que seguen escribindo, por exemplo, unha compañeira de FP que tamén traslada outra demanda deste colectivo de profesorado, sobre todo das persoas que son titoras de segundo curso, non? Que, claro, ata o momento tiñan horas para o seguimento da FCT, e agora pois non se sabe se van a estar dentro desas 23 de presenciais ou non, non? Fai unha reflexión dicindo que isto empeora tamén que a situación do profesorado de FP está empeorando moito, que se traballa pois en currículos non publicados, que agora hai moito máis alumnado que vai á empresa, de feito vai todo de segundo, van coa metade da carga lectiva non superada incluso,
e que efectivamente o que parece que hai unha estratexia da Consellería por dividir por colectivos, dividir e vencer tanto en canto hai moitas cousas que quedan no aire, outras en mans das direccións, que van ser ao mellor as que teñen que tomar unha decisión de que reduccións ou que asignación horaria lle dan a certas responsabilidades e que se amosa preocupada pois, por todo o tema da FP. Eh, Tamén hai dúas reflexións sobre a folga indefinida que chegaron. Unha compañeira que di que lle gustaría que se levase a cabo, pero que entende que se non se secunda maioritariamente, pois é un fiasco no que unhas persoas van perder moitos cartos fronte a outras. E tamén hai unha persoa que di que a cuestión vai ser cando se considera que se esgotan o resto de vías para tomar a decisión da folga indefinida, non? E que como este é un conflicto que ven de moitos anos para atrás, pois que tamén que estamos xa case ao límite. E nada, en principio hai outra que dá pois unha persoa que tamén non entendo moi ben o que quere dicir, pero creo que o que quere facer unha aclaración de que as xefaturas de departamento se unifican a unha hora, que a Consellería foi o que dixo nas reunións, que todas as persoas que asumisen esta responsabilidade ian ter unha hora, e que, polo tanto, que incidiu moito en que se alguén antes tiña 20 lectivas e 3 eran de xefatura de departamento, pois que agora van a ter pois tamén 17 lectivas e unha de xefatura de departamento, co cal que a Consellería incide moito en que quedan como estaban. Pero, bueno, as xefaturas de departamento unipersoais non, porque agora Claro. mesmo tiñan unha reducción ou unha dedicación horaria que non van a ter despois, non? Entón, está moi ben, hai moita xente que está participando e que están facendo reflexións e nós tomaremos nota de todas elas. Hai unha man levantada, de todas formas. Vivo 2023 ou algo así pon. Entón, Sí, abre, fala, que si tes o micro aberto, sí, fala. é o nome do teléfono, son Marta. Ah, hola Marta, perdoa. Nada, eu quería comentar un par de cousas, non? Unha que efectivamente eu creo que necesitamos chegar ao inicio de curso, porque creo que non vai ser até ese momento cando comprobemos Está pechado. e ademais unha vez que pasemos por todo o proceso do CADP, que comprobemos o que significa realmente todos os textos que nos puxeron diante, non? Sí. Marta, acabache? Cortouse, non? Hola. Sí, parece que sí. Marta, eu creo que se che cortou, Mm. porque me extraña que non... É que Bueno, ás veces tamén deixo de escoitarvos eu a vos, como que se pois, corta, que dá saltos. Entón, vale, que vale. fago? Repito o que dixen. Más ou menos, resumo un pouco, ao principio escoitouseche moi ben, que había que esperar a ver o CADP agora que pasaba, e non sei que Sí, máis. porque eu creo que iso nos vai dar un pouco a dimensión do que estamos dispostos a facer. É dicir, porque unha cousa é falar do que vai pasar e outra cousa é sufrilo. E entón penso bueno, que ademais é necesario estudar que pasa co CADP. E logo outra cousa, é dicir, que aí alguén falou do tema das eleccións sindicais. Pois a mí me parece importante as eleccións sindicais, porque eu, que levo moitos anos traballando, penso que unha das ferramentas imprescindíveis que temos as traballadoras son as organizacións, é a organización sindical, non? É dicir, porque ao final o que precisamos é alguén que nos dé a voz, que nos movilice, que nos represente e ademais, bueno, pois ao que poidamos acudir cando as cousas veñen mal dadas, e estou falando, pois, eso, cando che abre un expediente, unha cousa polo estilo, non? Entonces é unha ferramenta absolutamente imprescindível para calquera traballadora ou traballador. E por iso, para min, o proceso que vai haber no primeiro trimestre do curso que ven, que son as eleccións sindicais, é moi importante,
Porque ao final é decidir quen se senta diante desa administración que está moi sobrada porque ten unha maioría absoluta e, ademais, me consta que é o que fai pasar polos morros, é dicir, néganse a dialogar, néganse a negociar porque teñen maioría absoluta, porque lle deron a maioría absoluta. Entonces é unha situación moi complexa, non? E entón, para min sí que é importante ese momento no que o profesorado pois lle traslade vía voto a cada organización a opinión que ten dela en función do traballo que veu facendo neste tempo. Porque a min, eu sí que teño que decir que me resulta inaceptável o que fan organizacións sindicais que, a sabendas de que non temos dereito á negociación colectiva, e aínda así se prestan a poñer a súa sinatura. Por que darlle un respaldo moral á administración? Non é, a administración non o necesita. A administración pode impoñer, de feito, non executaba o acordo. Asinaría, pero non lle executa. Entonces, é que non é que estean, como din eles, utilizando a ferramenta de negociación. Mentira. Están lle dando un respaldo moral a un goberno do Partido Popular que ten por obxectivo destruir o ensino público. Iso é o que están facendo. Entón, bueno, nada, perdón, era unha Nada. reflexión No, sobre todo. é certo, efectivamente, cando analizamos situacións, non, pois tamén temos que ter en conta isto, que hai 4 organizacións sindicais que é certo que non representan a maioría, que representan un 40 e pico por cento, pero que están, bueno, pois como se viu, intentando boicotear e que van a traballar, bueno, pois en desmobilizar ao profesorado, non? Entón, efectivamente, algo que temos que ter en conta tamén, porque eses sindicatos tamén teñen a súa afiliación e o seu seguimento. Entonces, por suposto que é algo que tamén hai que valorar, que non é a mesma situación que noutros territorios onde hai esa unidade sindical e onde non tes só unha consellería facéndoche a contra, sino que tes outras organizacións sindicais facéndoche a contra, non? E no que ten que ver co Partido Popular particularmente, bueno, pois xa nós como CIGA xa estamos vetados, pero non só estamos vetados. É dicir, chega un punto onde incluso persoas do Partido Popular rachaban unidades didácticas que aínda que as publicara a CIGA eran de compañeiros que están traballando nos centros educativos, non? Que non son nin delegados nin delegadas. Entón, efectivamente, temos unha consellería con moi forte, que se sinte respaldada, a que se lle dá respaldo ademais e que se sinte forte porque ten un goberno con maioría absoluta e donde dobregalo custa moito. Bueno, pois aí, como dixen antes, pico para, hai que seguir facendo, pero hai que analizar, efectivamente, hai que analizar que hai unhas organizacións sindicais que mostran que respaldan ao final esas políticas, non? Porque ao final están respaldando. Entonces, eso hai no que ter tamén en conta a hora de intentar mobilizar masivamente o profesorado, porque hai unha realidade que non podemos obviar tampouco, é dicir, que hai que tela clara. Pero bueno, repito, volvo a decir o mesmo, é dicir, o noso inimigo é a consellería. Inda que sona moi mal iso do inimigo. De eso xa contestache todo. Eu penso que contestei todo. Sí, algo... nada, precisamente, bueno, para que todo o mundo quede reflectido, había un compañeiro que efectivamente quería suxerir unha maior unidade sindical para facerlle fronte a esta maioría do PP abafante. E despois hai outra pregunta que queda, bueno, que podo formular, que por que os funcionariado de carreira non poden participar no CADP como si hai noutras comunidades autónomas. Non todo funcionario de carreira, aquí os que son de escolas de idiomas ou poden participar. Sí, eu creo que iso efectivamente ven de proporcionar certa estabilidade aos centros educativos para que, bueno, pois esa estabilidade, o que pasa é que eu creo que hoxe en día outra cousa moi a analizar, co volumen que hai de comisións de servizo, outra cousa, e digo moi importante analizar, porque este foi o primeiro curso académico, agora estou falando de memoria, pero
o estudio que facemos todos os anos do CADP, e eu solto aquí datos para que teñáis todos en conta. Todos os anos a CIGA fai un estudo do CADP. Eu creo que, se mal non recordo, témolo feito desde o 2004, pero dá igual, 15 anos fixo que o levamos facendo. Eu creo que incluso máis. Foi o primeiro ano donde as comisións de saúde superaron as de Concilia. Creo que é un dato moi importante a ter en conta e moi clarificador, non? É dicir, que teñamos máis comisións, aparte de que o número foi o máis grande das comisións, cada ano vai aumentando o número, pois este foi o primeiro ano que aumentaron as de saúde. Entón, sí, efectivamente, bueno, aí habría que analizar moi ben si sería oportuno, bueno, sería un debate a abrir, o feito de poder participar no CADP, que probablemente cando o movimento que hai nos claustros agora mesmo non ten absolutamente nada que ver coa estabilidade que podían ter uns claustros hai uns anos, non? Entón, efectivamente, agora, con esa mobilidade que hai, pois habría que valorar si sería unha medida a ter en conta, sí. Non teño opinión aquí agora mesmo, de iso, non me parei a pensalo detidamente. Ben, dúas reflexións, se non seguen chegando a contagotas, entón, en relación, leo literalmente porque acaba de chegar, en relación co que comentaba a compañeira de FP, coincide en que o último é que lles deleguen a competencia de asignar horas ás direccións dos centros, sexan tanto de xefatura de departamento como de seguimentos nas titorías de FP, que hai direccións solidarias, implicadas e conscientes da carga de traballo de compañeiros e outras que o mellor non o son tanto, non? Entón, que debería haber unha normativa igualitaria para que isto non quede á discreción e que, polo tanto, non sexa unha cuestión arbitraria. E, Sí. bueno, creo que niso estamos de acordo, non? Sí, totalmente, ten todísima razón do mundo, como todísima. A discreción, que a dotación de horario veña a discreción dos centros, que a veces non é nin que a dirección non queira, que a veces, de feito, esa resolución que sacaron, por exemplo, de acumular reducción horaria, creo que ven a coletilla de sempre que non supoña incremento de profesorado. A reducción do equipo directivo sempre que non supoña incremento de profesorado. Entonces, efectivamente, decir, a veces xa, moitas veces, efectivamente, non o vou a negar, seguramente haxa direccións máis solidarias, máis implicadas, sí, é dicir, é a realidade, efectivamente, iso existe, e hai direccións menos, creo que todos os que, vamos, que estuvemos en varios centros apreciase moi ben a diferencia, pero eu creo que non só iso, non, sino que a veces os recursos non son os mesmos, entón hai equipos directivos que non poden dar a reducción que lles gustaría porque non lles deixan, porque non lles aumentan o cupo, non? Entonces, efectivamente, decir, a normativa debería ser clara e non debería de quedar nunca nada a discreción do equipo directivo, nin a posibles lecturas ambiguas dunha norma, non? A norma debería ser clara, é dicir, pois a xefatura de departamento, tantas reducións, a coordinación, tantas reducións, independente, e que eso poida, que aplicar esa normativa supón que tú tes que dar un profe a maiores, pois tes que dar un profe a maiores, non? Porque senón o que estamos vendo moitas veces, e nós como sindicatos si que o vemos moitísimas veces, é que hai moitas, entre centros análogos, non? De mesmo, máis ou menos as mesmas ensinanzas e máis ou menos o mesmo número de profesorado, o que vemos moitas veces é que influye tantísimo non só quen está na dirección, sino quen está na inspección. É dicir, quen leva ese centro, non? E como hai inspectores onde lles dá igual quitar a mellor un ou dous docentes a un centro, e hai outros que pelexan polos seus centros. E esa é unha realidade que vemos a día nos centros educativos. Entonces, efectivamente, esa normativa non debería de vir nunca acompañada desa coletilla de, según a decisión do centro, decisión do equipo directivo. Esa debería de desaparecer, non? Igual que a de que non supoñe incremento de profesorado, que é unha coletilla horrorosa. Ben, pois o profesorado de FP vese que está especialmente Sí. preocupado pola súa situación o ano que ven, que tamén nos transmite de novo que vai pasar cos ciclos medios de dual intensiva, que non existen empresas suficientes para que seleccionen o alumnado, que se debería dar a opción de que sexan ciclos medios de dual ordinaria, non intensiva, ademais por a idade do alumnado e a inmadurez,
e que pasará tamén coas persoas titoras de Dual, que son as que teñen que dar a cara pois con frente a todo, non? Por un lado Bueno, coa administración, coas empresas, co alumnado e que están en terra de ninguén, non? claro, bueno, aquí Monse pode falarvos moito mellor ca min de todo o que ten que ver ca FP, porque é unha persoa que traballou bueno, moitos documentos todos da FP, que ademais fai as intervencións na mesa sectorial ou no Consello Escolar de Galicia, nas emendas que presentamos para o decreto. É dicir, eu creo que a CIGA sempre se opuxo a esa FP dual, porque ademais volvemos ao de sempre. É dicir, Galiza é un país con unhas características que nada teñen que ver con outras zonas do territorio español e que, polo tanto, esa falta de rede industrial que temos, pois, implica que a FP dual aquí pois é complicada. A partir de aí, toda a quero dicir, fomos moi críticos coa implantación da lei de FP, non só a nivel estatal, sino aquí en Galicia. Pedimos moitísimas veces á Dirección Xeral de FP que se sente á mesa, que escoita o profesorado, que negocie cas organizacións sindicais, e esa é unha petición non só da CIGA, sino de todas as organizacións sindicais que estamos na mesa sectorial. Hai organizacións sindicais que se lle trasladou o outro día cando vai sentarse con nos á mesa, e dixenno antes, non? E volvo a dicilo agora, nosotros pedimos unha normativa para ao profesorado de FP, é dicir, as casuísticas de FP, cando estamos falando de departamentos, é que os departamentos de FP poden ter hasta 30 docentes. Bueno, creo que aquí hai departamentos con máis de 30 docentes, non? É dicir, se xefe de departamento dun departamento con 30 docentes é como dirixir un centro clase. Todo o que ten que ver coa formación en empresa, é dicir, necesita unha regulación específica. Exactamente igual que o réxime especial, exactamente igual que o réxime especial necesita unha regulación específica, e exactamente igual cos centros de educación especial. Decíame unha vez unha compañera, pero que sentido ten que nos teñamos que poñer notas no XADE? É dicir, cando estamos... creo que necesitamos regulacións específicas nalgúns casos, réxime especial e FP deberían ter normativas específicas. Pois moi ben, pois xa rematamos, non coa sensación esa agridoce da que falabades antes, Con calor. rematamos con dúas persoas que felicitan a iniciativa, dan as grazas especialmente a vos os dous por estar á fronte desta asamblea, tamén pola prudencia e o respeto sobre como afrontar o vindeiro ano. Creo que se deu pé a reflexión, que conseguimos ese obxectivo que dicía Pablo ao comezo de reflexionarmos xuntas e xuntos. Non sei se queredes dicir algo máis para rematar. Bueno, creo que hai unha man levantada ahora mismo, non? Pois que fale. Sí, eso que a min gustaríame non marchar sin algo concreto. Quero dicir, vale, falamos de que queremos coñecer o cupo para a partir de aí tomar decisións, pero pois establecer xa algún calendario, dicir, pois a principios de, non sei, se supón que en xullo xa se debería saber, non? Pregunto, que pregunta. Sí, no, mira, eu que che podo adiantar... perdón, sigue. No, era iso, que si xa se sabe, se non, se ten que saber na primeira semana de setembro, pois establecer xa, pois na primeira semana de setembro se vai a convocar unha asamblea, eu son afiliada, quero dicir, polo menos afiliación na que poidamos pois decidir que é o que se vai a facer, quero dicir, non seguir en esta indefinición que a verdade, como dicía antes tamén outra persoa, nos está queimando. E discrepo en que sí que se estean facendo asambleas, quero dicir, para que nestemos cultura asamblearia, para min que un delegado veña ao centro nun recreo non é unha asamblea, é dicir, unha asamblea é xuntarnos e poder discutir. E, bueno, temos que ser críticas tamén co que facemos e a realidade é que non se estaba facendo esa participación e esas asambleas realmente. Entón, sí que creo que é necesario recuperar ese pulso e ese músculo.
como algo real. Entón, xa digo, gustaríame ter, pois iso, saber, pois sí, de cara ao curso que ven, consideramos que empezaremos facendo isto, unha vez que estea valorado, faremos un chamamento, xa digo, a afiliación ou o profesorado en xeral para discutir o calendario e saber que temos polo menos algo aí de referencia e non pensar que igual vamos a volver a empezar outro curso igual que acabamos este, pois, sobre todo, decepcionadas. Mais nada. Vale. Chao. Sí, a ver, primeiro, mira, bueno, das asambleas, non me refería ás asambleas que facemos nos centros, fixémolas. Eu agora mesmo non me acordo, estaballe preguntando a Pablo, que eu non son capaz de recordar en que datas, pero eu sei que, por exemplo, eu baixei a Monforte facer a asamblea, fixen en Lugo aquí no Lucus, eu sei que se fixeron na Mariña, que se fixeron en varios sitios, asambleas pola tarde, además, eu sei que se fixeron pola tarde, en eso me refiro, que a fixemos en Vilalba. Estou falando da zona de Lugo, disculpa, porque é a que máis Sí. pola que me No, moví. fíxose, na miña comarca se fixo, pero se fixo unha e se fixo, bueno, en este curso. Eu creo que neste curso intentamos facer dúas. É certo que a primeira fixemos no primeiro trimestre nos locais da CIGA e as segundas as fixemos en centros educativos pola tarde. Se mal non recordo, pero tamén che digo que... Sí, te digo, na nosa comarca se chegaron a facer nos centros no instituto a nivel comarcal, pero se fixo este curso, entendo que ademais, en resposta ao que se estaba organizando esas asambleas, porque ata agora non tiña habido, eu o levaba pedindo moito tempo, sempre se dicía, pues, como o que comentabades antes, non que o profesorado non asiste, demais. Este curso vimos que sí, que realmente o profesorado asiste, a centos de persoas se poden xuntar en unha asamblea e realmente é que non temos cultura de facelo últimamente. Creo que iso habería que recuperalo, non seguir aferrándonos sempre a que o profesorado non ven, bueno, iso, como sabemos nós, máis que ninguén, os hábitos se crean. E é necesario traballalos. Sí. Pero, bueno, eu levo 10 anos no sindicato, e aquí temos feito moitas asambleas abertas de afiliación, sobre todo, e de profesorado. Xa non falo solo das que falamos de oposicións e de CXT, que as facemos sempre, senón, por exemplo, recordo que cando se asinou o do 23, tamén fixemos asambleas abertas a profesorado, e recordo perfectísimamente, esa sí que recordo porque teño un detalle polo que me acordo perfectamente, entón sí que a facemos, pero bueno, en todo caso unha crítica que admitimos e que a recollemos además como unha crítica constructiva que efectivamente, pois o mellor temos que aumentalas ou potencialas máis, non hai ningún problema. Despois, en canto do cupo, os centros eu non sei se van saber o cupo ou non o sei. Nos o que che podemos decir é que aquí a reunión das vacantes que se teñen, que por eso dicía antes a Pablo, como el presidente da Xunta de Persoal de Lugo, el sabe mellor que a min o que son as reunións que se fan nas delegacións territoriais, nas 4 delegacións territoriais, levamos precisamente, creo recordar, 2 anos onde a Consellería xoga a atrasalas moitísimo porque sabe que precisamente o profesorado e as familias e a sociedade en xeral, pois aí a partir do 20 de xullo costa moito movela, non? Tanto é así que, se mal non recordo, foi o curso, xa non sei se foi no verán do 25, sino verán do 24, nos plantamos porque tiveron a jeta de convocar as xuntas de persoal para a negociación das vacantes unha vez que salira o CADP provisional. É dicir, cando só había 2 días, cando aí podense facer pequenas modificacións, pero poucas. Tiveron a jeta de convocarnos como para decir, venga, os convocamos porque hai que facelo, pero que sabíamos que non servía para nada e, de feito, a CIGA non se presentou porque nos pareceu un feo, pero tremendo, non? Entón, eu non sei cando van saber os centros. Eu podo che dicir que falei con varios directores, sei que hai un director que me dixo sí, dixo un inspector que me iban a aumentar en 2 o cupo, a min pareceu moi pouco porque o centro é moi grande, pero bueno, hai outro director que me dixo, a miña inspectora ainda non ten nin idea de como vai estar. Entón, que se van saber na primeira semana de xullo, teño as miñas dúbidas, oxalá, pero teño as miñas dúbidas.
E despois, mira, eu creo que podo, a ver se non me matan os compañeiros, nosotros temos pensado facer unha concentración o 1 de xullo diante da Consellería, porque queremos sacar os datos deste inquérito, animamos vos os que non os cubristeis que por favor a participedes agora nestes pouquiños días que quedan. Nos temos convocada unha concentración para presentar eses datos, para decirle á Consellería que isto non é o parecer da CIGA, non? Que isto é o sentir do profesorado, de que o profesorado está non está de acordo con esas políticas, non? Bueno, xa vos diremos máis ou menos, a ver se non me matan os compañeros e compañeiras por dicir iso, e despois recollo a túa petición de a comezos de setembro facer asambleas e escoitarvos para ver que decisión tomamos, é dicir, creo que recollemos esa petición túa e veremos como facer e veremos como a este verán. Non podemos olvidarnos que ademais levamos foi no 25 e agora non me acordo se foi no verán do 23 ou no verán do 24, donde no mes de xuño ou xullo tamén temos algún anuncio da Consellería. O ano pasado tuvemos o da neutralidade ideolóxica e o outro verán, do que cal non me acordo agora se foi o 24 ou se o 23, creo que o 23, tiveramos aquel anuncio por parte da Consellería sobre a presenciabilidade, a falta de presenciabilidade na formación profesional, non? Entón, creo que por desgracia, aínda non podemos estar de vacacións porque temos que estar moi atentos a ver que instrucción. De feito, faltan, solo sacaron as instruccións de adultos, faltan as instruccións de inicio de curso de primaria, eso, bacharelato e formación profesional, aínda faltan e a ver se non nos dan algunha sorpresiña destas que acostuman a darnos como agasallo de fin de curso. Ben, eu penso que despois de 2 horas, estando a punto de derreternos, Sí. que che cedo a última intervención do que queiras despedirte, eu xa me despido. Se tedes máis preguntas, os locais da CIGA sabedes onde están, nada, despide ti. Nada, eu non vou alongar máis isto, agradecervos moitísimos a todos os que estuvestes conectados, os que participastes ou os que só escoitastes, porque, porque é de agradecer que sexan as 10:30 da noite e esteñades conectados, sabendo que probablemente moitos de vos tedes avaliacións mañán e además que fai un calor insoportable, polo menos aquí, e agradecervos que vos conectares, que participaredes, porque además estou segura que todos os que estades aquí conectados participastes activamente durante este curso nas movilizacións, que seguimos abertos a escoitarvos, que estamos todo o mes de xullo cos locais abertos, pero están os correos electrónicos, están os teléfonos, eu non teño ningún problema en falar con cada un de vos que o solicite, igual que todos os compañeiros, atendemos a todas as vosas peticións, que sigades facendo achegas, non só achegas como facedes sempre a calquera negociación, pero tamén ás movilizacións e a como levar este conflito. O único que vos podo desexar é que teñades un verán que descansedes, que carguedes pilas, porque a partir do 1 de setembro, efectivamente, pois teremos que non só traballar, senón tamén loitar. Así que moitísimas grazas a todos e a todas por participar hoxe. Boa noite. E boa noite, e fresca noite. A ver.